A pesar do retraso que acumulou inicialmente a reforma do campo da mina por mor do mal tempo, os traballos comezaron a coller ritmo nas últimas semanas, polo que a instalación entrará en servizo para a próxima tempada. Neste momento xa está pavimentado toda a superficie de xogo, neste momento están xa metendo toda a rede do cierre perimetral do propio campo e ora estas vindeiras semanas xa empezan ca colocación de erva artificial. Ao mesmo tempo xa estamos traballando na colocación da iluminación. A verdade é que é unha obra que iba retrasada debido ás condicións climatolóxicas adversas que tuvamos durante este inverno, pero agora, gracias ao bo tempo que temos nestes momentos, pois as obras avanzaron a gran ritmo. A esta actuación sumarase a renovación do céspede artificial do primeiro campo de Vista Alegre, para a que o Pleno xa acordou a solicitude dun convenio coa Deputación da Coruña. A solicitude de firma dun convenio ca Deputación da Coruña para a renovación da herba artificial do primer campo do complexo deportivo de Vista Alegre, unha herba artificial que xa ten máis de 20 anos, que non está nas mellores condicións para a práctica do fútbol e que levamos a aprobación para facer esa solicitude á Deputación da Coruña para axudarnos na renovación dese céspede. Con respecto ao campo de Bealo, do que o BNG ven reclamando urxente mellora, o alcalde volveu insistir na necesidade de que os terreos sexan cedidos ao Concello, como paso previo a calquera actuación con fondos públicos. Eu xa lle trasladei a necesidade de que esos terreos pasen a ser cedidos a prol do Concello de Boiro. Ese é o primer paso para poder levar a cabo calquer proxecto nesas instalacións. Nos vindeiros días volvereime a reunir ca directiva e propoñerlle outra vez o que sempre lle dixe, non? Que é unha das primeiras necesidades para que o Concello de Boiro poda invertir unha cantidade importante nese campo de fútbol, pois é a cesión por parte do club do propio terreo de xogo e a partir de aí empezar a traballar, non? O Concello ten como prioridade actuar tanto en Bealo como en Abanqueiro, pero xa lle trasladaron ás directivas a necesidade de cumprir con este requirimento xurídico de carácter obrigatorio.